bo día. Bueno, pois, o dito, moi bons días a todas e a todas. Moitísimas grazas pola vosa presenza nesta rolda de prensa posterior á Xunta de Goberno que vimos de celebrar, onde vamos a falarvos de proxectos e recursos impulsados pola Diputación de Pontevedra para que a provincia vai a máis. En este eido, esta semana mobilizamos 210.000 euros en materia de xuventude, deporte e investimentos en concellos. 5.000 euros para completar o orzamento que vai a permitir financiar as obras de aerotermia e instalacións municipais no Concello das Neves, 80.000 euros ao beiro do programa Máis Xuventude e 125.000 euros para o Campeonato de Europa de Vela. E fora da orde do día da Xunta de Goberno, pois quero aproveitar para darvos novidades en materia de turismo. E comezamos, entón, falando por investimentos en concellos, e máis concretamente nas Neves. Hoxe aprobamos destinar 5.000 euros para completar o orzamento do proxecto de aerotermia do Concello. Trátase dunha iniciativa que ascende a preto de 65.000 euros e de onde hai unha aportación do IDAE de 55.000 euros, outra do Concello de 4.500 e a da Diputación de 5.000 euros. E con estes recursos vaise poder mellorar a eficiencia enerxética da Casa do Concello e da Casa da Cultura das Neves con a instalación de aerotermia sostible. E vai a provocar unha reducción das emisións do 55% no caso da Casa do Concello e do 56% na Casa da Cultura. E de investimentos en concellos pasamos á xuventude, un piar deste goberno, e facémolo co plan Máis Xuventude, a nova liña de axudas que articulamos desde a Diputación por primeira vez na súa historia, tamén a través dun novo servicio como foi o de Xuventude e Reto Demográfico. Se lembran, esta primeira liña de axudas da historia da Diputación está dirixida á mocidade e vai a repartir preto de 80.000 euros. E hoxe aprobamos a relación definitiva dos beneficiarios, que son un total de 17 asociacións de 10 concellos e onde van a obter axudas de ata 5.000 euros. E tamén aproveito para adiantarvos que o próximo xoves, 26 de setembro, celebraremos un encontro no Salón de Plenos de aquí do Pazo Provincial, onde debullaremos eses proxectos que foron obxecto desta axuda da Diputación. E para rematar, quero falar dun tema moi relacionado co turismo e co deporte, porque, sin dúbida algunha, o Campeonato Europeo de Vela que terá lugar na provincia a finais do mes de setembro será un gran escaparate do noso destino. Por iso, aprobamos o patrocinio publicitario desta proba que destinaremos 125.000 euros. Trátase dunha competición da clase 6MR, que vai a ter lugar en Sanxenxo entre os días 27 de setembro e 5 de outubro, organizada polo Real Club Náutico de Sanxenxo e que recibirá os regatistas máis importantes do continente europeo. En definitiva, a provincia de Pontevedra converterase unha vez máis no capital da vela en Europa e tamén no mellor escaparate das nosas rías. E isto é o que queremos: captar, impulsar e colaborar coa organización de eventos deportivos, de grandes eventos deportivos por todo o territorio. E temos claro que este tipo de actividades supoñen un gran estímulo para fomentar o deporte base, e tamén teñen un grande impacto económico e social en toda a provincia. E por iso patrocinamos o Campeonato Europeo de Vela, que, sin dúbida algunha, será unha panca fundamental para a proxección do turismo e da nosa marca como provincia. E xa para rematar, quería adiantarvos dúas cuestións relacionadas que implican directamente a Turismo Rías Baixas. A primeira delas, que ten que ver co proxecto Praias sin Límite, experiencias turísticas atemporais para reducir a estacionalidade, e a segunda cuestión, que ten que ver cunha xuntanza que se realiza Tour España, que será a principios de outubro en Tenerife, en a que nós, a Diputación de Pontevedra, seremos protagonistas. En canto á primeira, gostaríame informarlles que hasta este sábado estaremos en Almería na primeira reunión técnica para avanzar no proxecto Praias sen Límite, e trátase, como xa expliquei en algunha
ocasión, un proxecto que conta co apoio do Ministerio de Industria e Turismo e no que está a Deputación de Pontevedra xunto con Costa del Sol, a entidade de promoción turística de Lanzarote, a empresa municipal Almería Turística e a empresa municipal de turismo de Santander. A de Almería é a primeira reunión deste proxecto do que imos traballar conxuntamente ata finais do ano 2025. Aumentar e mellorar as experiencias turísticas no segmento de sol e praia, promover o seu coñecemento internacional e, en suma, desestacionalizar é un dos grandes obxectivos deste proxecto. E no caso concreto noso, no marco deste proxecto Praias Sin Límites, estamos a coordinar o que é a análise e execución de espazos para apostar por un turismo familiar para disfrutar das praias coas mascotas. E tamén o desenvolvemento de rutas de sendeirismo costeiras que exploren a beleza natural da nosa costa e tamén promovan o turismo activo, fomentando contornas singulares. E como vos dixen, esta semana está a celebrarse en Almería e xa vos adianto que a próxima reunión vai ter lugar aquí en Pontevedra. A segunda novidade ten que ver ca cuarta Convención Anual de Tour España, que terá lugar en Arona, en Tenerife, os días 2 e 3 de outubro, en a que a Diputación terá igualmente un gran papel. A esta convención vai asistir a deputada de Turismo Nava Castro para dar a coñecer a nosa experiencia en canto á xestión da provincia de Pontevedra como destino turístico intelixente. En resume, non só consolidamos o destino Rías Baixas como unha referencia en España, non só batemos mes tras mes récords en canto a datos, senón que tamén somos unha referencia a nivel de xestión turística. Moitos territorios de España ven en nós un modelo de políticas turísticas sustentables, modernas e exitosas para os 365 días do ano. E, pola miña parte, pois era o que tiña a trasladarvos e quedo á espera de calquera cuestión que queirades formular.